A Mostra de Teatro Infantil Daniel Gómez Ramil regresa a Ribeira cun total de 7 funcións no novo auditorio municipal. Máis de 130 nenos e nenas participarán nesta cita cultural. A rapazada será a gran protagonista da 26ª edición da Mostra de Teatro Infantil de Ribeira. Máis de 130 pequenos actores e actrices subirán ao escenario do novo auditorio municipal entre o 1 e o 6 de xuño. Van a desfilar pequenos talentos por este auditorio a través de, tanto grupos e compañías a propia municipal como outras da comarca e máis de colexios que teñen as súas propias compañías de teatro infantil. E en total serán 130 pequenos dramaturgos que desfilarán por este auditorio de Ribeira ao longo dunha semana. Participarán grupos procedentes de centros educativos e asociacións culturais de Ribeira, da Pobra do Caramiñal e tamén da Coruña. E na programación inclúense adaptacións de clásicos coñecidos como Aladín ou Peter Pan, ademais de creacións orixinais elaboradas polos propios directores e o alumnado. 7 grupos infantiles, son 4 do Concello de Ribeira, o CEIP de Artes, o grupo do Colexio Ballón, o grupo municipal infantil de Ribeira e tamén o grupo Alondra de Palmeira. Habrá outros 2 da comarca do Barbanza, que serían a AMPA de Banda Seca e tamén a AMPA de Cadreche. E por primeira vez tamén vamos a ter unha novidade nesta 26ª edición de teatro infantil en Ribeira, que vamos a contar ca presencia dun grupo da Coruña, Noito e Bohemia, que tamén fará as delicias. O director do Grupo Infantil Municipal, Óscar Romero, avanzou detalles da montaxe que estrearán este ano, unha comedia ambientada no Antigo Exipto titulada A Aventura en Exipto. Que trata sobre 2 arqueólogos que entran nunha pirámide co fin de descubrir a tumba de unha faraona moi importante, e unha vez que chegan á pirámide van ir encontrando con personaxes que nos van a facer mezclar o Exipto actual e o Antigo Exipto, e eses personaxes, vivos ou mortos, van a axudar a estes 2 arqueólogos a chegar á tumba da faraona, non precisamente co fin de axudalos, sino que a idea en principio de rirse deles. Todas as representacións serán ás 7:30 da tarde con entrada gratuita. O acto de clausura celebrarase o 6 de xuño coa entrega dun agasallo institucional a todos os grupos participantes. Recomendamos vos vir a todas as obras porque para os rapaces e as rapazas non é só ese día, sino que é como a guinda a meses que estuveron traballando, que estuveron aprendendo o texto, que estuveron facendo exercicios. Entón, para eles é, ese día como que colleno con moita ilusión, a pesar de que xa levan moitos meses traballando, entón, terían que quedarse tamén co anterior, pero para eles que teñan público é importante. Coincidendo coa mostra, o Concello abrirá tamén o prazo de renovación e novas inscricións da Escola Municipal de Teatro. Haberá 20 prazas para o grupo infantil e outras 20 para o xuvenil. Na Escola Municipal Infantil e tamén xuvenil, porque hai unha carencia de un tempo a esta parte entre 13 e 17 anos para formar un grupo. Animamos a todo o mundo a que se inscriba, se anime a iniciarse no teatro ou a continuar a súa experiencia no teatro, porque creemos que é moi beneficioso para interactuar coas persoas, axuda a non ter medo escénico, a falar en público, a ter unha serie de especialidades e características que che van a facer falta á hora de desenrolar calquer profesión, sobre todo de cara ao público. Ribeira converterase así durante varios días nun escaparate do teatro infantil e xuvenil, apostando pola creatividade e pola formación artística das novas xeracións.